Campus de Ourense, cunha calor terrible, estamos xa a 25 graus e superando, apretando ben a calor, pero en plena festa Erasmus, dis ben, unha festa un pouco peculiar, iso sí, porque lóxicamente estamos rematando o curso, os alumnos Erasmus, aqueles alumnos que se achegan de todos os países do mundo, de Kirguizistán, de Alemania, temos aquí ingleses, temos tamén, bueno, americanos, hai aquí, imos falar con eles despois, non vos asustedes. Están aprendendo cousas tan bonitas e increíbles como o que estades vendo xusto aí detrás, encaixe de bolillos, nada máis e nada menos. Aquí no campus en Ourense dixeron, hoxe vamos, este ano vamos despedir aos alumnos como se merecen, ensinándolles parte da nosa cultura. Encaixe de bolillos, olería, temos cestería. Estamos con Iván Area, que é o vicerreitor deste campus. Moi bos días, Iván. Hola, moi bo día a todos e a todas. Que o mandei sentar porque é moi alto. Eso. Bueno, é defecto do animal, pero é así. Mira unha cousiña, Iván. Estou intentando explicar esta festa Erasmus, non? Alumnos de todos os países do mundo que chegan a estudar aquí a Ourense e que para marchar vos decidistes ensinarlles pois artes típicas galegas. Exactamente. As tres universidades galegas traballamos conxuntamente, é algo moi importante, que traballar conxuntamente nestes tempos pois é algo fundamental, e xuntamos aos rapaces neste caso no campus de Ourense, e pois a nosa forma de despedilos é regalarlles un libro en catro linguas para que poidan ler galego, castelán, inglés e francés, para que poidan ler en calquera desas linguas sobre os nosos oficios, e en paralelo pois que aprendan un pouquiño de nós, porque son uns embaixadores fenomenais da nosa cultura. Claro, e che iba, non? Porque ao fin e ao cabo estes rapaces van marchar dentro de un mes, menos dun mes, pro seu país, e chegarán ao seu país, como dicimos, de todo o mundo, América, Asia, África, Europa, chegarán falando dos oficios galegos. Exactamente. Nós pensamos que como forma de aprendizaxe que leven algo máis que matemáticas, que é o que imparto eu, ou outras materias, pois tamén é unha forma de aprendizaxe do que é a súa desenvolvemento persoal, porque aparte son destrezas moi interesantes. Vemos aquí o rapaz, creo que sí, este rapaz intentando facer un pouco de palillos, e abaixo están pois facendo instrumentos musicais, que é divertidísimo, porque ao final fan algo que toca. Claro. E entón levan na man algo que eles mismos fabrican, que aprenden nun momento. Pois ímolo ver, Iván. Non sei se aprobarían as matemáticas que impartes ti, Iván, pero Supoño creo que que aquí no encaixe de bolillos van. Moitas Van grazas moi por ben. atender. No, grazas a vos. Imos falar con eles. Temos aquí a unha profesora, unha mestra. Voume meter aquí no medio. Xa nin me atrevo casi a preguntar. Moi bos días. Buenos días. A profesora como se chama? María del Pilar Olla. María del Pilar, que vén de onde, María? De Vigo. De Vigo. Non sei se estará moi acostumada a ter alumnos como estes, así de aplicados, digo. Ah, pues sí, la verdad que sí, que lo cogen muy bien. Moi bos días. Buenos días. Buenos días. Buenos días. ¿De dónde vienes? Tayikistán. Tayikistán. Sí. ¿Y cómo llevas esto del encaje de bolillos? Mm. ¿Difícil o no? La primera es un poco difícil. Sí, ¿no? Sí. Tengo por ahí un compañero, a ver si puedo hablar. Gracias, sigue a tu trabajo, que es bastante complicado. Teño por aí un compañeiro, diga, a ver se me podo meter por aquí. Claro, estamos aquí en plenas aulas, está complicado. Que non me vexan subindo unha mesa, eh. Perdón, señor vicerreitor, que non do pasado. <laughs> Esto xa, bueno. Muy buenos días. Muy buenas. ¿Cómo te llamas? Me llamo Asa. Asa, ¿de dónde vienes? Ah, de Kirguistán. Kirguistán también. Kirguistán. Me cuesta hasta decirlo. Asha, ¿probaste ya a hacer encaje de bolillos? Estoy esperando y creo que es bastante difícil porque hay muchas dificultades en vueltas. Claro. Sí, pero estoy buscando trabajo para verano entonces. No sé si en tu país hay algún trabajo parecido a esto. No, no. Cosas más complicadas seguro también, ¿no? Primera vez en mi vida vi cómo hacen esto. Yo pensaba que con máquinas especiales, pero bueno. Vas a llegar allá y vas a vender encaixe de bolillos alá en Kirguistán. Sí, voy a tener bastante experiencia, sí, ¿por qué no? Hay que intentarlo, ¿no? Sí. Después queda cestería, olería, de todo. Ah, intentamos todo. ¿Qué tal aquí está en Ourense? Ah, yo vi primer edificio que estoy aquí. Te dejo ahí con tu trabajo. Muchas gracias por Espero que bien. Venga, Gracias. muchísimas gracias. Vale. Gracias, hasta luego. Bueno, compañeros, esta experiencia que este ano fa aquí no campus de Ourense. Quédome aquí con estes encaixes de bolillos, estes rapaces. Bueno, xa non vou preguntar de onde veñen porque hasta me costa dicir o nome dos países, Carlos. Eu son así a estas horas da mañá con esta calor, xa nin dou falado. Xa vedes, como dicimos, aquí encaixe de bolillos, cestería e moitas outras actividades que van levar pros países do mundo en xeral. Sí, no, das ex repúblicas soviéticas, Taxikistán, Kirguistán, o noso país que vai coñecendo novos destinos a través desta xente que está aquí en Galicia que logo leva as nosas tradicións para alá.